Coa asinatura deste convenio oficialízase o acordo coa Escola de Fútbol de Boiro e o Real Club Deportivo, que busca achegar a súa actividade a todas as comarcas. Entre as actividades incluídas destacan as de formación, tanto de xogadores como de adestradores, así como eventos lúdicos para os máis pequenos. Intentar ayudar a colaborar con las escuelas de Boiro en lo que es la formación de niños. Para ello pues vamos a promover diferentes jornadas de tecnificación, donde entrenadores del deportivo van a venir a intentar ayudar a los niños del concello. También posiblemente pues, se pueda organizar un campus, eso dependerá un poco de las posibilidades que haya. También haremos jornadas de formación de entrenadores. También pues, haremos un seguimiento de los jugadores más destacados de las escuelas y del concello. Precisamente este convenio supón un novo pulo para as escolas municipais de fútbol que veñen de poñer en marcha un proxecto moi ilusionante. Danos, se cabe, máis ganas e máis forza para seguir traballando nun proxecto que creemos que é moi importante para o Concello de Boiro e para a zona do Barbanza. A este respecto, o alcalde de Boiro destacou a gran importancia deste acordo pola traxectoria e importancia histórica do Deportivo e a grande afición polo fútbol existente entre a mocidade boirense. É un proxecto importante para Boiro tamén para o Barbanza e para o fútbol, pero sobre todo é un proxecto importante para os rapaces e para os nenos, no que estamos pensando, non? Porque cabe unhas posibilidades, unha ilusión, un estímulo, un aliciente para crecer e para mellorar. Iso quer dicir que non estamos solos, sino que estamos acompañados dun dos clubes relevantes de España, relevantes de Galicia, por os seus conocimientos, por os seus éxitos e por o seu bagaxe deportivo.